ano máis, imos a celebrar, será o venres 5 de novembro, ás 19 horas, na Praza do Mercado, celebraremos a quinta Festa da Poesía Memorial Xosé Couceiro Bugallo, en memoria do gaiteiro, do poeta gaiteiro de Santo André de Souto. Ben, para ese día teremos como pregoeira a poeta Andrea Porto, que pregoeira que sempre é o gañador, neste caso a gañadora do certamen poético convocado polo Concello da Estrada, o certamen poético Avelina Valladares. Teremos a Andrea Porto, que vai presentar, e será un dos agasallos, que vai presentar o seu poemario Salgada, editado por Edición Fervenza, sempre, ao igual que a Festa da Poesía, coa colaboración do excelentísimo Concello da Estrada. Este ano, pois, temos un artista da terra, un artista estradense, cunha enorme proxección e xa con unha dilatada obra. É o amigo Ramiro Cimadevila, e tamén agasallaremos, cunha litografía da súa autoría. Aquí temos o cadro orixinal desa litografía, e, bueno, eu gustaríame que fose Ramiro o que abrise e que vos en primicia por recollades ese cadro que se titula A palabra por escribir, o cadro da quinta edición da Festa da Poesía, que se entregará a todos os participantes. Será unha litografía numerada e asinada polo seu autor. Está tendo a recepción e a boa receptividade que ten por parte da poboación asistente. Matizaría ben esta palabra, non? Normalmente os certames poéticos, os concursos de poesía, os xogos florais, bueno, nas múltiples versións que teñen, son sempre secundados ou seguidos por persoas iniciadas no ámbito da poesía, como moito no ámbito da literatura ou no ámbito da cultura en xeral. Que nos presenta como novidade a Festa da Poesía? Que saca a poesía á rúa. A Festa da Poesía non se celebra en ningún teatro, en ningún salón de actos, ni en ninguna aula de cultura, ni en ningún taller literario. A Festa da Poesía celebrase na Praza do Mercado, onde normalmente, periódicamente durante a semana, atopamos xente vendendo ou mercando cousas, verdade? Ou, como foi a edición do ano pasado, en caso de que as inclemencias meteorológicas non permitan, no propio mercado. Isto está feito así a propósito, porque isto fai que cheguemos a un sector da poboación, a un gran sector da cidadanía, como digo, con textos poéticos creados en galego, creados moitísimas veces por autores incluso locais, que de outra maneira non coñecerían nin escoitarían nunca. É por isto polo que creo que nas 5 edicións que imos facer este ano se presenta como un proxecto tan novidoso e tan relativamente tan beneficioso, tamén para a poboación, que de algún xeito ten contacto e consume textos poéticos en plena rúa, en espazos públicos abertos, que moitas veces é a forma de difundir e de dinamizar a nosa cultura. Eso era máis que nada o que quería. Cando aquí o amigo Xosé Luna me propuxo, pois pensei, algo que vai de acorde. Pois pensei nesa, a palabra por escribir, é como decir, esa obra que sempre temos ganas de facer e que nos enchería, pero que normalmente non conseguimos, porque ou se nos acaba a vida ou se nos acaba o tempo, e é simplemente unha reflexión sobre eso. Esta Festa da Poesía, que sea a quinta, polo tanto se vai consolidando, eu quero agradecerlle primeiro o traballo de Edicións Fervenza, especialmente a Xosé Luna, que colabora non só con isto, sino en outras moitas actividades culturales que ten o Concello. Tamén, en este caso, a Ramiro Cimadevila, que participa co seu cuadro nesta edición. Andrea Porto, que vai a ser a pregoeira, que, como sabedes todos, gañou o último premio de poesía Avelina Valladares e, polo tanto, é unha xove poetisa que creo eu que ten moito futuro. A cultura na estrada, eu creo que ten unha predominancia no que son as actividades do Concello. Temos unha dinamización cultural, eu creo que moi importante, temos constantemente actos, presentacións de libros, festa da poesía, premios literarios,
e que, polo tanto, o Concello da Estrada aposta pola normalización, polo apoio á lingua e pola actividade cultural de xeito importante, como decía Valentín, neste caso, ademais, do que se trata de que chegue a poesía a xente á rúa, a xente que habitualmente non ten o hábito de leer, polo tanto, considero de gran importancia. E nada máis, esperemos que esta edición sea unha que vaya millorando a do ano pasado, que como se ve no propio cartel tuvo unha asistencia de público moi importante e que ano a ano vayamos millorando, e desexarlle que todo salga ben, e moitas gracias a todos os que participan, como digo, especialmente a José Luna, que é a alma mater desta festa desde que se puxo en marcha. E nada máis, vamos a facerlle entrega a Ramiro Cima de Vila de un pequeno detalle do parte do Concello pola súa colaboración en esta edición, que é o noso escudo, que aquí ten así aspecto de oficial. Bueno, estes son en relación con este Concello. Vale, moitas gracias. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañán danse desayunos. Todos os días unha ampla carta: calamares, polvo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecots. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións e todo tipo de eventos. E ademais agora dispoñemos de salón privado para comidas familiares ou reunións de empresa. Agora, por comer ou cear no Asador Parrillada Río Liñares, recibe puntos para comer gratis. Asador Parrillada Río Liñares.